Vendo as películas de Cousteau, sempre quixen conocer o mar, mergullar en él, iba á praia, recollía pequenos cangrexos. Hoxendía, iso é a miña profesión. Desde Europa, o Antártico, pasando por África ou Oceanía, teño descoberto novas especies para a ciencia, pero sempre volto a fogar, sempre deixo unha pequena semente aos estudiantes. E o máis importante de todo, sigo na actualidade xogando como facía de pequeno.